Como saben, onde chegaron a Galicia 57.330 doses, neste caso de, de, de Pfizer, e 32.200 de Moderna. Non chegou ningunha vacina da AstraZeneca. A, nosa foto, a, a fotografía da nosa comunidade de hoxe é que Galicia ten unha incidencia acumulada de 69,09 a 14 días, fronte aos 149,26 da media nacional, e temos unha incidencia acumulada a sete días de 31,04 fronte aos 80 con 11 da media que ten eh, o Estado neste momento. Temos 2.307 casos activos, eh, 20 menos que onte, 26 na UCI, seguimos a baixar lentamente, pero siguen a baixar, neste caso un menos que o que tiñamos no día de onte, e 181 hospitalizados, que en este caso son dous máis que os que tiñamos no día de onte. Ainda así, temos 2100 eh, galegos e galegas que están que sendo positivos se recuperan no seu domicilio que é a mellor das noticias. Dito isto, o Comité Clínico vende propoñer eh, varios cambios eh, nos niveles de restricción dos concellos que, tras eh, telos analizado, pois pues, a, a, Consellería fai seus e eh, traslada, eh, como sempre, a modo de resumen que despois faremos máis detalles. Eh, no nivel máximo de restriccións vai quedar eh, únicamente o Concello de Beade, no nivel alto eh, estarán Abegondo, Bayona, Cortegada, Oirisio, Ortigueira, Padrenda, Pazos de Borbén, A Pobra do Brollón, Rábade, San Senso e O Sabiñao. E en nivel medio quedan Vilar de Vos, Celanova, O Carballiño, Rivadavia e Sinzo de Limia, neste caso na provincia de Ourense, Cangas, Moaña, Gondomar e Meis, na provincia de Pontevedra, e Bergondo, Boimorto, Carral, A Coruña, Laracha, Arteixo, Betanzos e Camariñas, na provincia da Coruña. Estes cambios de nivel serán efectivos como habitualmente eh, o venres ás cero horas, na noite dos xoves ao venres. Nos mantenemos en un número de concellos sin casos, Eh, notificados muy similar al de la semana pasada, lo que es el primer indicio de, de estabilidad. En cuanto a la incidencia acumulada a 7 y 14 días, Galicia tiene eh, 35 de incidencia acumulada a 7 días y 70 a 14 días. Si hacemos una comparativa con la semana pasada, lo que vemos es que ha disminuido un poquito más, ha disminuido algo más la, la incidencia acumulada respecto a la semana pasada pasando a, eh, a, a bajar un 8% la incidencia acumulada a 7 días y un 5,4% a 14 días. Es decir, segundo indicio de que a pesar de que hay una, sigue habiendo un descenso, tiene una tendencia a, a la estabilidad. Y también eh, la, las predicciones que se realizan desde, desde salud pública. Lo que nos, eh, nos indica es que tenemos eh, una, una curva que ya ha, ya ha pasado de descender de una manera importante a llevar ya eh, un, unos 10 días aproximadamente en meseta, con solamente ya un índice de descenso, una, un porcentaje de descenso del 0, menos 6, del menos 0,6%. En cuanto al porcentaje de pruebas eh, positivas, que como saben, eh, bueno, eh, se se miden respecto a las PCRs más los test de antígenos que se realizan en Galicia. Tenemos un porcentaje de positividad en, en, este, en, en esta semana del. Eh, tienen que disculpar que en este momento no. Del 2,73%. Este porcentaje de positividad es muy similar al que ya relatábamos la semana anterior, que estaba en el 2,53%. Lo que vemos es que, bueno, pues oscila la, la, la incidencia acumulada a 14 días, oscila desde los 39 casos por cada 100.000 habitantes del área sanitaria de Urense hasta los 105,98 del área sanitaria de A Coruña. Es decir, A Coruña sería el área sanitaria que tendría mayor incidencia acumulada a, a 14 días y Ourense la que tendría menor. Y esto es prácticamente igual a lo que ocurre si nos fijamos en la incidencia acumulada a, a siete días. Podríamos decir que de una manera más pronunciada tendríamos un incremento en la incidencia acumulada de Vigo, que pasa de 50 a 56, y que tenemos una, una un ligera tendencia al descenso, como hemos dicho anteriormente, en Coruña o, o en Ferrol. Y esto básicamente se reproduce en la tasa a, a 14 días. Por último, de comentarles respecto a las variantes que bueno, a día de hoy tenemos en este momento en Galicia secuenciadas 192 casos con, con la variante británica y seguimos solamente con un caso de la variante sudafricana y de momento no hay ninguna variante más en, en, en estudio. Muchas gracias. Si falamos ahora 2061, mantiene, eh, un número de llamadas que reciben atendidas diariamente por debajo de las 3.000 llamadas. concretamente, eh a media semanal desta última semana foi en torno a 2700 chamadas, e desas a clasificación que fan os sanitarios que traballan na Central de Coordinación do Servicio Público de Emerxencias Sanitarias de Galicia, o 061, é preto do 10%, as que están clasificadas, insisto, por motivos relacionados co Covid. Pasando ao seguinte nivel, as ausencias hospitalarias, a día de hoxe temos un número de ausencias hospitalarias similar a finais de marzo, a unha data normal fora de pandemia, por debaixo das 2.500 ausencias atendidas a día de onte en todos os hospitais galegos, en números absolutos. Están todos os servicios de urxencias en nivel basal, niveis basais, que é eh, o que decía anteriormente, similar ao que ocorre en calquer en mes de marzo finais nestas datas fora de pandemia. Os circuitos de respiratorio, que tamén falamos sempre deles, teñen unha ocupación media nos hospitais galegos por debaixo do 10%, E xa, por último, falando da ocupación dos hospitais, eh, insistimos que os hospitais, si ben se atopan nunha situación moitísimo mellor que, evidentemente, en plena onda eh, terceira esta que acabamos de pasar, siguen activados os plans de contingencia, todos eles están na fase 1, tanto de hospitalización como das unidades de críticos. Falando das camas de hospitalización convencional, a día de hoxe, o 2,39% delas están ocupadas por pacientes que teñen un diagnóstico de COVID. Xa decía o conselleiro que temos 181, 181 camas de hospitalización convencional ocupadas, moi longe desas de 1.210 que tivemos eh, ocupadas no máximo pico desta terceira onda. E a evolución destes últimos sete días, desta última semana, foi unha baixada do 10,5%. 10,50% concretamente. Camas de pacientes críticos, si falamos das camas de pacientes críticos, están ocupadas eh, por pacientes con diagnóstico de COVID, do total da ocupación hospitalaria de críticos galega, o 5,24% a día de onte, cos datos de onte a noite, temos 26 casos, de onxe tamén das 254 que tivemos no máximo momento de ocupación, e a evolución neste caso foi dun descenso do 37,50% na última semana. E, de feito, durante esta Semana Santa, xa se os festivos ou xa se xa a fin de semana, seguirá o proceso de, de vacinación. De momento, xa temos administradas 462.000 vacinas, eh 95 vacinas, eh hai eh 166.556 galegos que están vacinados con unha dose, esas son 147.759 os que teñen dúas doses postas. Nestes momentos xa hai máis do 60% que teñen esa esa vacinación. eh seguiremos traballando, repito, para priorizar eh acabar este obxectivo en canto teñamos o outros daremos tamén. Seguiremos vacinando estes días a eses grupos esenciais que quedaron interrumpidos a semana pasada coa paralización de, de AstraZeneca que se retomou o pasado mércores e pois, pues, todos os, os profesionais esenciais de que, pues, que esta vacina está indicada, incluindo tamén o grupo de edad entre 55 e 65 anos destas de profesións esenciais, pois, pues, como decimos, tamén se vacinarán durante esta semana. Respecto ao tema da vacinación, queremos trasladarles eh, o anticipo da posta en disposición dos certificados de vacinación eh, que vai a emitir os Sergas a través de, de certificado digital que eh, está, está se traballando para a so súa conversencia co certificado digital verde da Unión Europea. Eh, ata, ata agora, eh, calquer ciudadano con cobertura Sergas pode consultar e imprimir desde esa UDE un informe no que se indican as vacinas que ten recibido e tamén os informes das probas de laboratorio que o sea, se esteña realizado, se xan PCR, xan ou IgG, por exemplo. Estos informes tamén son visibles na historia de clínica electrónica e eh, os profesionales sanitarios poderían eh, facilitarlos no caso de que o cidadán o solicitara eh, se si non ten cobertura sergas tamén, por suposto. Ben, como vostedes saben, eh, a Unión Europea presentou o 17 de marzo a súa a súa o seu proxecto legislativo para emisión deste certificado dun de certificado verde que les denominan cos mesmos criterios eh técnicos e bases jurídica para todos os países da Unión Europea. O principal obxectivo é impulsar a mobilidade, eh, neste caso mobilidade segura entre os países da Unión Europea durante a vixencia da pandemia por COVID-19. Son un conjunto de certificados que se emitirán entre os estados membros e que Transmitirán información de ter recibida a, a vacinación, de ter dado negativo ou de ter dado negativo en probas de COVID-19 ou terse recuperado recentemente da, da infección. Deben poder emitirse en formato digital e tamén en papel, incluir un código QR para garantizar a súa autenticidade e estar impresos no idioma ou idiomas oficiales do estado emisor e tamén en inglés e, por suposto, ser distribuidos de forma gratuita. Ben, pois, eh, eh, Europa está eh, neste momento nesa fase de definición do certificado e eh, os plazos de posta en marcha deste certificado verde digital eh, falan no entorno do mes de suño. Eh, é unha data posible na na que se empezan, se poden empezar a emitir en España e hai eh, estáse a facer un traballo consunto neste caso entre o Ministerio de Sanidade e de Comunidades Autónomas, sempre quedando a a responsabilidade de emitir estos certificados nas Comunidades Autónomas hasta que a emisión deste certificado europeo non sei se xa posible, Galicia vai permitir que todos aqueles cidadáns que se teñan vacinado ou realizado probas en Galicia poidan acceder a un certificado similar ao certificado digital verde que poderá ser validado a través de sede electrónica. A posta en marcha realizarase durante a primeira quincena do mes de abril e comenzará, e comenzará coa emisión do certificado de vacinación. Será o primeiro que teñamos disponibles. O procedimento será que, cada vez que se realiza a administración dunha vacina ou se xenera un resultado negativo dunha PCR ou se produzca un alta nun proceso COVID, será posible xenerar este documento firmado digitalmente e que se almacenará no repositorio de documentos da historia clínica electrónica que contén esa información. Este documento será o máis parecido ao certificado digital verde e, cando exista a posibilidad técnica de sustituílo por él, se hará de xeito inmediato. con ello estaremos preparando todas las plataformas y e circuitos para daros salto de forma ágil y e eficaz.